Moi boas noites. Adicamos esta semana o espacio Pontes coa cultura e historia do cómic. Para falar deste xénero acompáñanos o ilustrador Noé López Baliña. Animámonos a que se queden con nós, porque ademais hoxe Noé darános as pautas a seguir para elaborar o noso propio cómic. Hola, moi boa noite, Noé. Hola, boas noites. Se che parece, comezamos esta entrevista falando das orixes do cómic. Sábese onde e cando se prepararon os primeiros cómics? Sí, o cómic xa conta con 100 anos de historia, inda que os orixes apuntan a Alemania e países de Europa, pois oficialmente a obra Yellow Kid nun periódico de Nova York pois foi a considerada a primeira obra de cómic. E no noso país, a cando se remontan? No noso país tamén hai obras desa época tamén. Quizás as primeiras consideradas señan tebeos bélicos como o Guerrero Antifaz, el Tebeo, que xa son máis de fai 50 anos, máis ou menos. Sería moi difícil, por cuestións de tempo máis que nada, abordar a grande transformación que sufriu o cómic, pero bueno, a nós nos gustaría coñecer desde o teu punto de vista cales foron as variacións máis importantes que houve. Pois a máis importante é que normalmente empezase facendo cómic máis ben tipo de cachondeo, non? Despois foi facéndose máis historias máis xuvenís. Nos anos 80 revolucionouse en Europa facendo cómics máis adultos. Bueno, a razón de ser tamén deste programa é que nos gustaría coñecer como se fai un cómic. Para isto, bueno, texa en riba da mesa os materiais que se precisan. Comezamos, se che parece, falando deso, de que se necesita para... Pois necesitamos a regla para marcar todas as viñetas, polo menos se as queremos facer con certa corrección. Isto vai ser para montar os textos, que ao final só leva un texto este cómic, porque vai ser casi todo mudo. Eu utilizo un portaminas para dibuixar, unha goma, claro, despois temos os pilos e rotrins. Este é o máis caro, porque este é recargable. É un rotring de 0,2, non? Moi finiño. Sí, é un rotring de 0,2, é o máis fino que hai, porque por a línea que utilizo eu, porque a línea fina, me falta un así moi fino. Incluso hai un pouquiño máis fino tamén. E depois temos para facer en negros, utilizo aquí un 0,8 porque en realidad habería que utilizar un pincel, sería un rollo andar con isto ahora mismo. Material bastante caro, ao menos os rotrins. Por lo menos este, os recargables. Bueno, e o seguinte paso que debemos de dar, cal é? Pois hai que pensarlo, claro. Eu pensei un guión basándome nunha lenda que ven aquí da historia das Pontes, de Ribera Roque, que ven aquí, a pena do porco, da Toca. Unha historia que nos queda moi cercana, entón. O que fun facendo foi o guión páxina por páxina. Como son eu mismo e non ten guión, como quen di, son imaxes, fun un pequeno apunte do que pasaba en cada páxina e despois xa me dispuxen a dibuixar directamente, porque se tes que facer un guión para outra persona, teslle que desglosar todo o que queres que aparezca en cada viñeta. Logo xa veñen os bocetos. Primeiro fixen as personaxes, que son Home Lobo, a rapariga, que leva o nome do cómic, que é Randa, unha especie de ente ou trasno que ven aquí embaixo, máis o colar que leva a rapaz. Para facer o lobisome teño aquí outros bocetos. Collín un libro de lobos, bueno, de animais e tal, que vi aparecerán lobos, porque é moi importante as referencias visuales. Sobre todo, inda que faigas un tebeo menos realista, sempre unha base realista para facer certos movimentos é bastante importante. Vamos, que é importante a documentación incluso para facer un cómic, non? Sí, moi importante. Necesario. Vale, xa temos os bocetos elaborados e agora? E agora van os bocetos... Comezas a desenvolver a historia, non? Estes son os bocetos da portada. É un boceto sen o pelo pintado, despois cambiarelle, como veremos despois. Despois temos os bocetos de cada páxina, que é o guión trasladado ao boceto do que quería facer, polo que me vou guiar a hora de dibuixar. A segunda páxina e a terceira.
Esta sería a portada, tal como quedou ao final. Podemos ya enseñar a cámara, si queres. Despois vamos a empezar co dibuixo. Vale. Primeiro Dibuixo fanse as viñetas, non? As viñetas que arreglo, calculas o espacio, ou puxenlle 1 centímetro, parece que era, de espacio, e medio centímetro entre viñeta e viñeta. Ajá. Vale. É máis ou menos o normal, podese cambiar, ou incluso cunha fina raya. Pois comezamos a pintar, se che parece. E, mentras tanto, tamén podemos ir falando sobre os planos, porque vemos que tes, bueno, imaxes distintas. Hai primeiros planos, non? Si, os planos que utilicei aquí, pois o primeiro é un primeiro plano. Ou un plano de detalle. É un plano de detalle do colar, porque puxen aí como anécdota, porque o colar en realidade non fai gran cousa na historia, pero un detalle bonito puxen. Despois, un plano xeral, que é o pobo onde vive a rapaza. Logo temos un primeiro plano da cara da rapaza, para ver a expresión. Temos aquí outro plano inteiro, se ve o corpo inteiro, con parte da paisaxe. Vese que se vai alexando da casa. Sí, é outro plano así parecido, mas neste tamén teríamos outro primeiro plano. Despois hai tamén o plano americano, que parece que non utilicei neste cómic, que é o plano que che colle 3/4 de corpo hasta as rodillas. É un plano cinematográfico que se utilizou máis no cine americano, por iso se chama así. Despois tamén temos o plano medio, que é solo de cintura cara arriba. E hai algún orden para utilizar estes planos ou cada quen utiliza? Claro, ti telos que utilizar a favor da tua historia. Se non podes utilizar un plano porque si, tens que pensar por que se necesita resaltar unha expresión, xa lle faz resaltando con ese plano. Se queres mostrar todo o que pasa, pois xa mostras a acción. Bueno, aquí o que estás a facer é o primeiro plano coa cara da nena. E vou repasando e despois xa fai o dibuixo tal cual. Podes te equivocar o que queiras, porque isto borras máis ou menos, a línea definitiva xa as marco máis oscuras. Tendo en conta que máis ou menos despois podes corrixir coa tinta, que aí xa non podes rectificar moito. Todos os problemas que teñes telos que botar aquí. Home, supostamente xa se planteou no boceto da historia e tal. Aquí os últimos retoques xa van aquí. Polo que deixo, Noé, hai que ter uns coñecementos, alo menos básicos, de pintura para poder facer un Pintura cómic. e dibuixo, vamos. Nesta ocasión pinto máis ben con solo color, para simplificar, non? Pero sí, sobre todo, polo menos, ter en conta por onde veñen as sombras, os claros e oscuros e todo ese rollo. Bueno, xa vamos vendo máis ou menos como vai a quedar. Se che parece, podemos enseñar ya a cámara e Aí pasamos seguiría. a facer o seguinte paso. Na primeira folla, non, en todas as follas, o primeiro é facelo a lápiz. A lápiz, isto lápiz. seguiríamos. E despois xa temos entintado. No entintado, pois temos cada viñeta, non? Xa é trasladar todo o lápiz. Aquí temos, por exemplo, que non detallei moi ben as sombras, porque isto vai ir outra vez repasado con tinta. Non fai falta repasalo todo, porque é unha pérdida de tempo. Sabes por onde é, máis ou menos? Pois bueno, as viñetas repásanse ca regla ao revés, polo canto que ten, non? Para que non toque o canto coa tinta, porque senón expándese, non? Sería unha cousa así. E se esvara, como se solucionaría? Se esvara con tipes, pero vamos, é unha solución un pouco última de todo, ou con pintura blanca. Pero procurar non facelo, que xa hai que ter moito cuidado. Este xa é o proceso máis cuidadoso. Supoño que antes de entintar haberá que ter moi claro o que se quere destacar, non? Supostamente xa o deixas claro a hora de dar o lápiz. Esta é unha folla de proba que collín cun papel
que é o máis normal facer cómics, escollimos un papel máis fino, pois un papel de 250 gramos, bastante grosso e aguanta calquera material. Este, como non vamos pintar con pinturas de auga, pois vale perfectamente este, que debe ter 100 gramos ou 150 por aí. Pois primeiro repasamos as líneas e despois os contornos, non? Despois xa se daría co gordo. Entonces este perfilado co Rotring de 02. A parte máis fina, hai que ter cuidado. Sí, que non escape. Bueno, polo que estou vendo, non hai texto en ninguna das viñetas. Por que? Sí, porque eu considero que está considerado tamén o mellor cómic é o que non necesita de letras ou casi letras para expresarse, ou polo menos pola parte do dibuixante. Eso significa que o dibuixante que se expresa moi ben, non? E que sabe contar todo o que lle puxeron no guión. Moi pouca xente o fai porque é bastante complexo. Eu, a verdade, este é o primeiro cómic que fai mudo para probar a ver que tal saía. Sería o cómic perfecto logo. Non sei se... Pues, encanta a narración, vamos, narración gráfica. Porque, de que teña un guión, para saber se está ben dibuixado, se está ben narrado, tens que coller, sen ler o guión, saber o que está máis ou menos ocorrendo. A ti particularmente que é o que máis che costa a hora de facer un cómic? O guión, porque eu son máis dibuixante que guionista. Sempre me valgo de outra xente para facer o guión, incluso encargo. Bueno, estamos vendo que, sobre todo, necesita de moita precisión este traballo que estás a facer, non? Sí, polo tipo de dibuixo que solo facer eu. Hai xente que fai líneas máis grosas, non? E non ten este problema, é máis de tirar para diante. Ahora, isto é laborioso polo meu estilo, vamos. Se fixéramos outro estilo, colleríamos un 04 ou un 08, pasaríamos a raya casi despreocupadamente, e é outro estilo, vamos, perfectamente. E ti cando empezaches a facer cómics, non é? Eu cómics, en realidad, fixen poucos, pero empecé no instituto a facer cómics pola revista do instituto que eu vou, que ahora empecé xa desapareceu. Fixen como 3 ou 4 anos, estive facendo cómics, xunto con rapaces estes que facemos o programa de radio. Hai algún sitio onde se aprende a elaborar? Aquí en Galicia non. Eu fixen ilustración en Coruña, hai outro en Lugo, me parece, pero non é cómic propiamente dito. Incluso no mundo das artes o cómic sigue sendo, non está ben considerado. En arte marginal desde os seus orixens, creo que seguirá sendo. Menos nos 80, que foi o único boom que tivo históricamente, considerado polas grandes, pero vamos, sempre foi un arte marginal. Decir que a maior complicación deste TVO quizá foi o capricho do pelo, porque o pelo está casi feito pelo por pelo. É bastante lioso, sí. Bueno, se che parece, non? E pasamos a empregar outro rotulador, maior grosor, para que a xente vexa, porque é moi difícil que se poida ver neste pequeno espacio que temos aquí todo o proceso de elaboración do cómico, que se trate de dar unha idea, máis que nada. Sí, despois xa con este xa temos perfilado onde vai, menos cuidadosamente xa vamos aplicando, tendo cuidado de non deixar blancos, porque eso podese corregir. Se non tes ordenador, volves a pintar con tinta china para corregir os espacios en blanco que poderán quedar, non? Ou senón, co ordenador, que foi que o que farei despois, cando se vexa a obra definitiva. Pois xa despreocupadamente xa ibas dando. Aquí cos ollos, cando quedan un espacio así en blanquiño, un espacio negro, é importante darlle un pouco máis de tamaño
do que é, porque te podes pasar sin querer, e entonces das o grande e xa non te preocupas. Bueno, ahora xa se trata todo de colarear, non? Habería que tirar para diante co negro. Isto é o máis Usamos costoso. a cámara, se che parece, Noé? Así quedaría. Bueno, así quedaría, falta a última viñeta. Habería que rematar. Por rematar. E o seguinte paso, cal sería? O seguinte paso sería o coloreo e máis o montaxe de textos. O coloreo escollemos a cera esta, non? Este de color escollín co tipo bronce, porque gustoume na portada como quedou, e xa decidín facelo todo así, monocromo. Si, ademais porque dase unha imaxe de máxico, non? E remóntanos a unha idade antiga este cor, quizás. A día de hoxe como está a industria do cómic? A industria de cómic, en Galicia non hai industria de cómic, só hai un par de revistas, saliron fai pouco, saliron, volven a salir. En España hai unha especie de mini industria, pero non é exactamente así. Hai autores que teñen moito éxito e venden, pouco máis. O que hai industria de revistas de cómic, iso sí que dá. Pero de cómic feito aquí en España hai pouco. Hai os grandes clásicos, Mortadelo, Filemón, Super López, de Bruguera, casi todos, que son os únicos que viven de rentas, como que di, de obras antiguas. Sí, menos Super López, que o home sigue dibuixando. Mortadelo tamén, pero síguese vendendo as antigas. Vamos, que é moi difícil hoxe en día. Sí, a industria de cómic grande son a xaponesa e a americana, a europea daquela maneira, vamos, pero son máis importantes son esas dúas. E lese moito cómic? En España, parecer, sí. Hai obras que teñen o 100% da súa edición vendido, pero a maioría dunha lista de 100 que estivemos mirando outro día po programa, pois había 60 títulos que eran americanos, haberían 40 que eran xaponeses, outros xa serían europeos e españoles, pero todo mezclado porque os españoles había un ou dous títulos moi poucos. Da lista de 100, vamos, que serían dos últimos. Bueno, Noé, segues aí pintando. Que é o que queres resaltar con este color? Que é o que se resalta? Pois aquí fixen un truco para non pintar o ceo, pois pinto o resto, non? Deixo o ceo en blanco, fai como se fora invertido, fai cos estrelas en negro. Queda así bastante raro, pero vamos, porque non é unha luz real, pero normalmente non se usan, hai moi pouca xente que se realista de todo a hora de facer os cómics. Resaltanse as sombras, máis ou menos, por onde vai unha especie de luz que non existe de noite, máis ou menos, inda que aquí estamos en lúa chea, como salí nesta viñeta. Sabedes que hai luz a lúa chea, pero vamos. Pero aquí o que se fan é probar facer texturas para darlle vida ao dibuixo. E hai que oscurecer certas partes para que contraste ben, non que quede todo igual. Pero, bueno, polo que vexo, o traballo máis meticuloso exixo o entintado, non? Sí, porque este caso sería un color monocromo e non habería nin que pensar colores, sería todo o mismo. Pensando colores xa sería un pouco máis complexo, que levaría máis tempo e tal. Pois habería que rematar un pouco o montaxe de textos. Aquí xa colorei solo polos bordes para calcular máis ou menos onde iría o texto. O texto por corrección fíxeno por ordenador, pero se se falla mal, o que temos que calcular é máis ou menos o interlineado, faríamos unhas rayas así, máis ou menos, por tiñas, con regla, todas iguales, e aquí sería onde metería. Separamos a man para que o vexa a xente. Aquí irías metendo o texto, incluso xa calcularías, por exemplo, farías unha viñeta e xa calcularías. Aquí non aparecen os bocadillos porque só aparece o texto explicatorio.
da lenda, non? Porque pretendes facer un cómic mudo, non? Era a túa pretensión, como Sí, dixeches. porque o da lenda era por explicar un pouco a que viña a situación que se dá no cómic, non? Porque por moito que fora así, quedaría un pouco raro. Pois simplemente recortar, podería ser recortar máis correctiño tamén, iso é a gusto de cada un, pero aquí non me importa moito porque a hora de fotocopiar solo non se vería, vamos. Xa deixei o espacio xusto para que se quede co blanco, que non tape o coloreado. Habería que pegalo na máis. E despois, a imprenta, ou habería que facer algo máis? Sí, pero a imprenta é que conseguir que cho imprime, ese é o problema. Traballo difícil, supoño, non? Como outros xéneros que non... Sí, xa que che Que impriman non sirve cada... no teu país é difícil, por aí ainda peor. Pois habería que pegarlo con máis xeitiño e todo isto. Sí, sí. Pois o que habería que facer é convencer a un editor que a tua obra é mellor que tes, que o mellor para o mercado e que sería moi vendible. En realidad habería que publicar, isto sería para unha revista, 3 páxinas, non? Terías que facer unha obra inteira de 24 follas ou 30 para que se publicaran en TV, por exemplo. Habería o problema de publicidade, porque non hai publicidade nos cómics. Pode haber dentro da propia editorial, pero non se soe gastar en publicidade, vamos, porque para abaratar costes, porque xa esta ten unha compra minoritaria máis ou menos, e non se soe facer publicidade, menos cando hai grandes producións fan con películas, como pode ser Spiderman e todo ese rollo. E por que crees que se lé tan pouco cómic? A que se debe? Cal pode ser a causa? Sí, pola creencia europea que temos de que os cómics son para rapaces, polos seus orixes marginales, que parece que lle quedou para sempre isto. En Xapón non pasa eso. Xapón é un porcento da industria total. O cómic é bastante, vamos. Hai cómics para todos os xéneros. Todo o mundo ten o seu cómic dependendo de como sexas. Incluso hai cómics para amas de casa, arquitectos, e de todo, vamos. Fanche un cómic hasta de dominó. No pasado Nadal impartiches aquí nas Pontes un obradoiro de iniciación ao cómic. Como resultou esa experiencia? Pois a experiencia resultou bastante ben, porque en realidad viñeron solo cativos pequenos, non? O mínimo que se exixía era 10 anos. Os únicos maiores fomos os meus compañeros, que os cativos estes, pois, si tiñen bastante interese, gustoulles o tema. Quizáis estas xeracións son máis de televisión que de cómic. Todo o mundo conocía a serie esta de Shin-Chan, pero cómics había poucos que leran, o dicía, deixarme un cómic non sei quen e tal, pero non son... Aparte aquí en As Pontes non se pode comprar moito cómic, vamos, o xustiño aí. Tamén temos aquí en riba da mesa varios cómics que me parece que son os que máis che gustan a ti, non? Pasochos? Vamos mostrar e comentar. Pois... Ui! Teríamos Battle Chases de Joe Madureira. Este é a Merimanga. O Merimanga é que agora mezclouse o manga feito por autores americanos, fan unha mezcla, non é manga exactamente. Quizá este é un dos mellores expoñentes. O malo que ten este autor é a súa lentitude, é moi vago este home, hai varios casos de... é bastante bon a hora de elaborar, non? Pero é o seu maior problema. Nos cómics hai que dicir que non traballa unha persona sola, sobre todo nas grandes. Traballan varias personas, hai un dibuixante, un guionista, un rotulador, un colorista, e máis hai un entintador, perdón, o rotulista é o que fai simplemente as letras. É unha persona que só se dedica a facer as viñetas e poñer as letras. Por cuestións de tempo, vamos. Vamos, que ten que haber moi boa coordinación, moi boa comunicación. Pasa unha página, pasa, o seguinte xa en tinta, e vas pasando o que vai ser rotando. Un sistema que inventou un dos grandes do cómic chamado Stan Lee, que foi inventor de Spiderman, por exemplo, casi todos os héroes de Marvel. Supoño que teñen que estar moi próximos uns dos outros, non? Si, canto máis próximo xeográficamente mellor. Este Travis Chares é un dos máis complexos que conozco do mercado, é realista máis non poder,
Incluso se estilen artistas europeos italianos, incluso de artistas da pintura e tal. Tamén pasa o mismo que este, que é bastante lento, ainda que este ten a súa complexidade comparado co outro. Este é Hellboy, casi non trouxe ningún europeo, porque este é americano, pero é casi europeo o seu estilo. Non é tan fantasía, o sea, non é tan así vendible como fan os americanos, moi chamativo, non? Son colores máis apagados, tipo novela negra, utiliza moito negro este home, e basease no estilo cubista, parte dun estilo realista, e xeometriza as formas. O estilo que colleu da parte cubista dos comenzos. Estas son historias, quizás me remontei un pouco a este TV, que é un demo que se vai peleando con diferentes lendas europeas e de todo o mundo. Estes son os TVOs que quizás teñen mellor saída no mercado, non? Aquí sí, o malo que teñen estes é o seu excesivo precio pola editorial que os publica. Dependendo da editorial, editorias que che venden máis ou menos caro. Un exponente español, temos a Man, este home chamase Manuel Carot, pero chamase Man por acortar. En realidade colle algo de todos os estilos, pero convierte nun estilo propio, vamos. Al final non acabas decidindo se é manga ou non é... E o persoaxe principal quere semellar a alguén? Sí, esta portada en realidade era o Carlos Olloyas, que pon aquí, es la hora de las joyas, porque se o bichedes no programa que tedes vos de Humor en Rede, xa saliu o Olloyas este, e fixe unha especie de homenaxe a él, non? Para vender, para sacarlle algo de publicidade, vamos, incluso saliu no programa este de crónicas. Que lle facían entrega. Que lle facían entrega do mismo exemplar, unha especie de pequena publicidade. Este é un exemplo un pouco típico de manga, pero para min é un dos meus preferidos, é Akira Toriyama, autor de Son Goku e Arale, das series máis conocidas aquí. E aquí temos un libro das súas ilustracións. Está editado no sentido xaponés, de dereita a esquerda. Son Goku. Son Goku, temos aquí. En realidade, as viñetas tamén se leen ao revés. Eso hai que destacar, que aquí empezáronse fai 5 anos a publicar TVOs así, sempre se dá a volta ao fotolito, porque cando publicas un TV hai fotolitos para cada color, que son os que van á plancha, despois serían os que se imprimen. Os fotolitos son unha especie de plástico transparente e vai en negro a parte proporcionar de cada color. Serían 4 colores, ou 3, dependendo, ou incluso máis, que os que se queiras. Normalmente usanse 3 ou 4 e vais facendo cómic. Aquí temos, por exemplo, Arale. Este autor tamén destacar que diseñou tamén videoxogos, como o mellor máis conocido sería Dragon Quest. Bueno, seguimos falando de ti, porque ves de presentar unha obra a un concurso que houbo sobre o Prestige, me parece, non? Pois co do Prestige fixose en Fene unha exposición que supostamente é itinerante, ainda non se sabe como se vai facer, non? Pois por ahora está en Fene hasta o día 14, mandei unha obra, podíase mandar hasta 2 como máximo, pero mandei unha sola. Ao final aceptaron, está ali na exposición. É moi destacable a exposición, esperemos que chegue aquí tamén. Que era o traballo que consistía? Pois consistía de un traballador, dun voluntario que vai ao mar, molo de espaldas, encontrase con toda o mar negro, non? Está feito o mar xa con un pincel gordo, todo rayado, negro, vese da pena xa, non? O que chaman ahora as galletas, que o chapapote ca area, ten forma como de calaveras, non? Expresando a morte que trae o chapapote ás costas. Ademais, non debes de presentar tamén un traballo ao concurso de cartéis anunciadores da Feira do Obrelo das Pontes, non? Sí, é a primeira vez que me premian, derme un premio honorífico xunto a outros 3, me parece que éramos. Sí, estou moi contento, vamos, a primeira vez que me dan algo. Sempre temos o outro que é moi bon profesional que utiliza a fotografía. E realizas tamén un programa sobre o cómic na emisora municipal de radio, en Radio Dome. Sí, que estou mencionando antes. Pois somos 3, somos eu, Fernando Basó San Martín e Juan Manuel Gómez Rozas.
que facemos sempre dos programas, un de música heavy, porque ao parecer facía tempo que outro programa anterior se fora, decidimos facelo nós, chamase A Cociña Inferno, outro de cómic, chamase Friki Friki, polo dos frikis, non? Que se considera casi todos os aficionados do cómic. Pois facémolo de 12 a 1 os sábados, en directo. A complexidade que ten aquí, porque moita xente mellor non coñece autores ou comprende términos, intentamos explicar isto que pode. Outra mellor complexidade que como explicas un dibuixo se non podes velo. Claro, entón, nos facemos todo o posible por explicar, pero sempre é un pouco raro facer un cómic, o sea, un programa tan visual na radio. Bueno, pois moitas gracias por atendernos nesta xornada, moitas gracias por preparar todo este traballo para nosotros e que teñas moitos éxitos na túa carreira. Moi ben, gracias. E a ustedes, nada máis, animámonos a que a vindeira semana nos volvan a acompañar no espacio Pontes coa Cultura. Boa noite, feliz semana. Black Elk, the Lakota medicine man said, "Peace comes within the souls of men when they realize their oneness